Bos días. Hoxe imos ver como crear tarefas no noso Moodle empregando a aplicación Assignments de Google. Este tutorial ten dúas versións. Se a túa versión é Moodle 3.5 ou superior, mellor emprega este outro vídeo que te deixo na descripción. Pero como moitos de vós sodes usuarios da aula virtual proporcionada pola Xunta de Galicia e como esta, a data de novembro de 2020 aínda está na versión 3.3.9, neste vídeo imos ver como facer nese caso, que cousas non funcionan e como poderíamos facer con certas limitacións para crear as nosas tarefas empregando esta ferramenta. Listo? Comezamos. Unha vez que tedes instalado Assignments, deixo a ligazón ao tutorial de como facelo na descripción, vai aparecer dentro das actividades que podedes engadir ao curso a opción de engadir unha tarefa de Google, polo que todos os mestres a poderían empregar sen problemas. Recordade, para que funcione a app, todos os usuarios do curso no que a queirades empregar teñen que ter contas de Workspaces para educación, antes chamado G Suite. As contas persoais de Google ou contas de Workspaces que non sexan para educación non poden empregar esta aplicación. Deixando xa claro isto, imos ver como facer para crear unha tarefa de Google. Primeiro, o mestre ten que ir ao seu curso e activar a opción de edición do curso, activar a edición. Unha vez alí, ten que darlle a engadir unha tarefa ou recurso no sitio que lle interese. Nos imos a facelo aquí. E nos abre unha ventá con diferentes opcións de actividades. Nos temos que darlle aquí a engadir ferramenta externa e prememos en engadir. Aquí aparece xa un formulario no que temos que inserir os datos básicos da actividade. Engadimos o título da nosa actividade e no tipo de ferramenta externa é onde temos que seleccionar o Google Assignments. Eu, cando instalei a aplicación, chameille Google Assignments. Se vos lle chamades outro nome, deberíades de ver aquí o nome que lle puxestes vos. Ben, normalmente, se estiveramos nun Moodle 3.5 ou superior, deberíamos premer aquí no que onde pon seleccionar contido. Nos non o imos facer porque se empregamos o Moodle da Xunta de Galicia non nos vai a funcionar. Se queremos personalizar a actividade con algunha destas cousas o podemos facer con algunha destas opcións, pero se non xa lle damos a guardar e presentar sen máis. E aquí é onde imos editar o que é a nosa tarefa. Se pinchamos aquí no lápis, podemos editar tanto o título como a descripción. Completa do documento e devolveu. E aquí é onde está o truquillo. Voulle dar, non lle vou dar de momento a nada. Eu teño aquí o ficheiro que quero que empreguen o meu alumnado para facer as fichas. Unhas fichas de exemplo cunha serie de exercicios básicos. Como vedes, todo o documento de Google ten unha ligazón, moitos números, e que termina aquí cunha barra e logo aparece edit ou outras terminacións. Ben, aquí é onde está o truco. Temos que descartar esta parte que pon edit ou view, etc. e copiamos todo o resto. Unha vez que o copiamos, podemos empregar control C ou command C, dependendo de se estamos empregando un Windows ou Linux ou un Mac. Imos aquí a descripción e o pegamos con control V ou command V. E lle poñemos, ao terminar, a terminación copy. Damos a guardar. E xa vemos aquí que nos aparece unha descripción.
as tarefas de Google, desgraciadamente, non é como Classroom e non topón como ligazón. Se queremos agora, podemos engadir unha data de entrega. Eu vou a deixalo como está, unha puntuación total 100. Se queremos comprobar plaxio, orixinalidade, deberíamos de activalo. Vale? Temos un límite de 5 por curso para os informes de orixinalidade, así que eu vos recomendaría que o empregarades só nos casos de que sexan traballos de investigación, para comprobar que os alumnos non fixeron o traballo simplemente copiando e pegando. Vou a dar a cancelar, porque non quero comprobar o plaxio, e non quero engadir neste caso unha guía de avaliación, que podería empregar unha rúbrica para orientar o meu alumnado como vou a facer eu a corrección dos traballos. Unha vez que xa estou conforme, estaría a miña tarefa feita. Xa aparecería aquí a descripción e aquí a ligazón. Que pasa? Que cando vayan aquí os alumnos só van a ver isto. Tedes que entrenalos a que teñen que coller esta ligazón, engadila ao seu navegador, entón xa lles dá a opción de copiar o documento directamente. E poderían, ao copiar o documento, facer unha copia, xa entrar nel e editalo. Aquí, como vedes, aparece que aínda non nos enviou ningún alumno a tarefa, pero en canto nola envíen, aparecerános aquí os seus documentos e poderemos entrar e correxilos directamente dende a aplicación.